Hoxe presentamos a colaboración do Concello da Coruña co proxecto Acampa, para o Paz e o Dereito ao Refugio. Eu, como Concelleira de Igualdade e Diversidade, comentar un pouco que a colaboración con este proxecto entra dentro das liñas coas que vimos traballando no tema de ter considerado a Coruña como cidade de refugio. Como sempre digo, hai tres tipos de colaboracións que se fan no tema de construir a Coruña unha cidade de refugio, que son un pouco as tres patas que traballamos desde o Concello, que son quen fai as labores de acollida desas persoas que veñen solicitando refugio, que son entidades marcadas polo Ministerio para facelo, que neste caso son Accen e Cruz Vermella, coas que temos unha estreita colaboración. Ten moito que ver co tema de que temos solicitado, incluso mediante reunión ao propio presidente do goberno, que nos deixen actuar como concellos as cidades que así nos queríamos facelo. Ante a negativa permanente do goberno, pois hai que buscar outras estrategias de colaboración, por suposto, con estas entidades. A outra pata é un pouco quen pon os nosos ollos e os nosos brazos nos campamentos de persoas que buscan asilo e refugio por Europa Adiante, que temos algunhas entidades que fan a cooperación, digamos, en terreo. E despois está esta outra terceira pata, que é a que hoxe representa a Acampa, que é ese traballo máis desde o local de facer estas labores de sensibilización, visibilización, etc. Entón, aí a Acampa é un proxecto que evidentemente conta con tantísimas outras entidades, que tamén é o xeito do que sempre tamén falaba desde a Concellería. A xente ten moitas ganas de traballar e de aportar ideas, pero mellor facelo coordinadamente e facer unha actuación potente que asumir un pouco esas propostas que nos veñen pequeniñas a nivel individual, de pequenas colaboracións que ao final teñen menos impacto. Entón, a Acampa representa un pouco esa maneira de facer unha acción moito máis potente a nivel de sensibilización e de comunicación e que puxo de acordo a unha chea de entidades que apoian o proxecto, así como as entidades colaboradores, tanto públicas como privadas, que estamos apoiando esta idea. Eu, pola miña banda, nada de lembrar e agradecer, por suposto, esta iniciativa, lembrar que, efectivamente, non temos toda a capacidade que quixéramos para traballar no tema das persoas que buscan asilo e refugio. Non me gusta utilizar o término refugiadas, porque a maior parte desas persoas que temos actualmente na cidade, así como as que están polos campos, non son refugiadas aínda, senón que están solicitando selo. E, un pouco lembrar eso, lembrar esa necesidade de que temos os concellos de intentar que nos deixen colaborar moito máis activamente no tema, pero, mentras tanto, a través desas tres liñas de actuación, apoiar todas as iniciativas e todo o traballo que se está facendo en ese sentido. E, como digo, a Acampa representa esa parte de autoorganización da sociedade civil, de apoio e de demanda de que queremos ser unha cidade de refugio, que queremos acoller persoas, que queremos respetar, que exiximos que se respeten os dereitos humanos e se monten corredores seguros para que estas persoas podan chegar mentre necesitan estar fora dos seus países, acollida en cidades como a nosa. Entón, eu, pola miña banda, nada máis. Eu vou deixar a José Manuel Sande a palabra.